A nova Lei de Caza de Galicia que promove a Xunta prima a función ambiental, social e o desenvolvimento rural da actividade cinexética. Así o explicou Samuel Juárez o pasado luns, aínda titular da Consellería do Medio Rural. Na presentación do anteproxecto de Lei de Caza, Juárez estivo acompañado polo Director Xeral de Conservación da Natureza, Ricardo García Borregón. O conselleiro destacou que os principais obxectivos do texto era acadar unha caza máis sostible, ética e responsable, mellorar a seguridade das persoas e dos bens, dinamizar o medio rural, fomentar o relevo xeracional e facer unha regulación máis precisa desta actividade. É unha lei moito máis axustada á realidade de Galicia, é unha lei que recoñece e fomenta a destacada función social e medioambiental da caza en Galicia, que é unha lei que está moi adaptada á nosa realidade. A lei está moi imbuída da realidade da actividade cinexética na nosa comunidade. É unha lei que pretendemos tamén que sexa de consenso entre todos os colectivos que teñen unha implicación nesta materia. A caza saben que é unha actividade que ten defensores e detractores, pero unha actividade nestes momentos necesaria. Ademais, creemos que se pode facer unha normativa que teña un amplio consenso entre os colectivos interesados. Nese sentido, iniciamos a tramitación con ánimo de que sexa unha norma que responda moito mellor que a actual ás necesidades e ao requerimento desta actividade nestes momentos en Galicia. Segundo reflite a nota da Xunta, en relación con esta nova lei, na normativa defínese claramente que é un cazador, especificando os seus deberes e responsabilidades, así como o que é cazar e o que non, evitando así problemas na interpretación da lei ao respecto. Conceptúanse ademais as especies que son obxecto de caza e clasifícanse os terreos, distinguindo entre os que son cinexéticos e os que non. Dentro destes últimos figuran como novidade os refuxios de fauna. Regúlanse tamén os usos de armas e municións, cales se poden utilizar segundo modalidades, especies, etc. Por outra banda, defínense os vedados de caza, utilizándose a xestión cinexética dos mesmos, sempre previa autorización. Na lei dase un impulso especial ás explotacións cinexéticas comerciais e redefínense tamén as modalidades de caza e introdúcese a caza en tobo. Ao mesmo tempo, defínese con máis concreción a cetrería e a caza con arco. Outra das novidades é a rebaixa da idade mínima para ter licenza de caza, que pasa dos 16 aos 14 anos. Por último, destaca a constitución dun fondo de corresponsabilidade para facer fronte á problemática dos danos que causan as especies cinexéticas. Este anteproxecto de lei xa recibiu visto e prace do Consello da Xunta e unha vez sexa analizado polo Comité Galego de Caza entrará na fase de exposición pública.